no sucesivo, cando saian estos temas, despois creo que vai salir outro, xa non sei se é nas preguntas, non contesto máis. O sea, eso xa parece de broma, e queren perder o tempo en tonterías. Vamos a ver. Porque se usted quer ser chulo, eu tamén. Así de fácil. Así de fácil. E por iso formulamos esta pregunta. E queremos saber, alguna outra persoa ou organización, ademais da portavoz de Venegado Cerceda, ten que presentar no rexistro do Concello solicitude para ser entrevistada na Radio Televisión de Cerceda para obter o visto e prazo do señor alcalde? Sí, sí, non me dé tanta importancia, non a teña. Vamos a ver. Que eu sepa, entrevistas a organizacións non se lle fan. Entrevistas só a personas. Cando alguén quere vir a falar, como é o seu caso, eu creo que con un mínimo de respecto deberías solicitar permiso. Na radio non hai ningún director. Eso é censura. Porque se usted quer ser chulo, eu tamén. Así de fácil. Así de fácil. Ah. Sí, sí, anote. Échame mañan aos medios. Que se estarían dixendo, pois se non entrevistan vai aos medios que vai. Penso non ten que dicir, mami, vai usted ao medio que queira. Aquí, de momento, o responsable dese tema son eu, porque non é outro. E como eu son responsable, o día seguinte tamén virá o do Partido Popular, o día seguinte virá... Non, pero permiso sabe usted ben a quen yo ten que solicitar e tamén sabe moi ben a quen non yo quere solicitar. Pero como comprenderá, pois é como é e non como usted quere que sea. É o censor deste concello. Segunda pregunta. Perfecto, para que nos quede bueno, claro. Bueno, pois xa non contesto a última, porque ves... Así estamos, eh? A última non lle interesa, non? Usted fixa a pregunta, eu estou respondendo. Usted sabe de sobra desde fai moito tempo que isto é así. Aquí, de momento, o responsable dese tema son eu, porque non hai outro.